Pasos cara á normalidade. A volta ás praias xa é unha realidade nesta fase 2 da desescalada. E hoxe, co verán no horizonte, moitos veciños e veciñas da nosa provincia quixeron aproveitar esta primeira fin de semana para volver a pisar as praias da Mariña. Así espertaron hoxe areais como o de Esteiro no concello de Xove ou o de Area en Viveiro, co sol quentando e os termómetros marcando as suaves pero agradables temperaturas da Mariña. Tranquilidade e responsabilidade foron as tónicas habituais no regreso ás praias lucenses. Primeiras antucas cravadas en Esteiro nesta mañá de sábado, mantendo sempre as distancias de seguridade. Tamén na praia viveirense de Area, onde a benvida foi algo máis calurosa dende primeira hora da mañá. Mar en calma que invitaba ao paseo na beira do mar, pero sen dúbida un dos momentos máis agradados foi a hora do mergullo. Nenos e maiores con moitas gañas de probar a auga e de sacar do rocho os xoguetes máis típicos do verán. Os máis valentes tamén probaron a auga nos areais de San Cibrao, iso sí sobre a táboa e remo en man. Unha mañá onde a néboa cubriu os ceos da vila deixando imaxes dunhas praias que tan só pisaron os máis atrevidos. Un novo escenario onde, ademais das precaucións máis típicas desta época do ano, aparecen agora outras novas como o distanciamento de seguridade na area e na auga. Medidas que non debemos esquecer seguindo o exemplo desta primeira fin de semana nas nosas praias.